Ola, o meu nome é Santi Quiroga, son coordenador das Escolas de Ensino Galego Semente e ademais fago parte do movimento de renovación pedagóxica Nova Escola Galega. Traballo no ensino público e, por tanto, é a partir destas dúas experiencias do ensino público, máis tamén do ensino popular, que falarei do uso do galego nas diferentes etapas psicoevolutivas. Mais, antes de máis, quero agradecer á Mesa pola Normalización Lingüística pois este convite para participar nesta xornada. O percurso que faremos será o seguinte. En primeiro lugar, criar en galego, porque escollermos o idioma galego como lingua do corazón. En segundo termo, pasaremos á socialización lingüística e, en concreto, a política lingüística familiar. Nunha terceira etapa falaremos das etapas psicoevolutivas, das súas características e consellos para cada unha delas. En cuarto lugar, das iniciativas sociais que considero máis interesantes para o mantimento da lingua galega na infancia e na adolescencia. A posteriori falaremos de historias, en concreto dunha, a da actriz María Vázquez, que nos conta a súa historia lingüística e os motivos que levaron a utilizar o galego como lingua inicial de crianza. E, finalmente, unhas conclusións. 1. Criar en galego. Por que escoller o galego como lingua do corazón? A lingua coa cual vamos construir o vínculo afectivo e utilizar para educar e acompañar as crianzas nesta aventura chamada vida. Vivemos nunha sociedade bilingüizada, cunha lingua propia, o galego, e outra o castellano, que sendo imposta históricamente na actualidade convive coa galega nun regime de cooficialidade asimétrica. Isto é, a pesar de que ambas as linguas son cooficiais, a galega aínda posúe un estatus legal e un poder simbólico inferior, o que acarreta en moitas ocasións unha vulneración dos dereitos da nosa comunidade lingüística. Neste contexto onde coexisten dúas linguas, moitas familias pregúntanse: que lingua utilizamos? Distribuímos as linguas entre os proxenitores? En que linguas pomos os deseños animados? Queremos introducir unha terceira lingua. Como facemos? Ves razóns para falarmos galego desde o inicio. 1. Orgullo. Herdo que recebemos e debemos preservar. Somos galegos e galegas. Galiza é a nosa terra e dicémolo con orgullo. Tamén sentimos orgullo das nosas praias, da nosa paisaxe, das nosas carballeiras, da música ou da nosa gastronomía. A nosa maneira de ser ben definida por todo isto, e todo isto ten nome propio, porque o galego é a nosa lingua, a lingua propia da Galiza. Por tanto, se recebemos como herdo, tamén debémola dar en herdo ás futuras xerazóns. 2. Novos retos. Manter ou incorporar o galego. É o futuro. Coa chegada dun novo membro á familia, tamén é un momento de mudanzas, de novos retos. Reformulamos, por exemplo, a maneira, a nosa dieta, ou os horarios de sono, ou o lacer, e outro dos aspectos que vamos ter que decidir é a lingua que vamos utilizar. Por iso, é importante desde o comezo utilizar o idioma galego. Non importa que non o receberas como lingua inicial, ao principio pode ser que te sintas un pouco extraño, mas posteriormente verás que todo é moito máis fluido. Se ao contrario tes o galego como lingua inicial, verás que será fantástico construir o vínculo afectivo que tiveches cos teus pais, pois ao mesmo tempo cos teus fillos e fillas, fechando o círculo. E ademais ben sabido que se transmitires a lingua galega, pois farás o teu contributo pois o futuro do noso idioma, xa que unha lingua que non se transmite é unha lingua que non pode sobreviver no futuro. 3. Es un modelo lingüístico, cultural e ético para a crianza. Se falares galego, elas e eles tamén o van falar. Va a ser un modelo para o teu fillo ou para a túa filla ou fille. Por tanto, no inicio van ver o mundo a través dos teus ollos e van coñecelo a través da túa boca. Obviamente, se transmitires o noso idioma, pois será algo que os acompañará ao longo da súa vida. Cuarto, identidade. A lingua é a nosa creación colectiva máis importante. Castelao dicía que se somos galegos é por obra e graza do idioma. Por tanto, temos que pensar que o galego é un reflexo da nosa historia e do noso contributo como pobo a todos os ámbitos, o ámbito cultural, o ámbito político, económico. Por tanto, a nosa lingua é a nosa marca de identidade
a nosa maior criazón colectiva. Do mesmo modo que un privilexio recibila, pois tamén é o dala, non? Quinto, utilidade. Somos parte dunha comunidade lingüística de máis de 270 millóns de falantes. Unha lingua galego-portuguesa que é oficial en 9 estados do mundo e que fai parte do, digamos, dominio lingüístico coñecido como lusofonía ou galaicofonía. Obviamente isto danos unha serie de vantaxes, digamos, colectivamente, non? Como pobo. Vantaxes do punto de vista político, social, cultural e económico que en ningún caso deberíamos desprezar. Diversidade. Educar na igualdade e na xustiza social. Igual que acontece coas plantas ou coa biodiversidade en xeral, entendemos que é fundamental mantela para, entre outros aspectos, digamos, frear a mudanza climática, pois entendemos tamén que a biodiversidade e a defensa do patrimonio inmaterial universal é fundamental. De tal modo que cunha pequena acción como pode ser transmitir a túa lingua, estás a facer algo con repercusións globais. Por tanto, anímate tamén a facer parte desta mudanza planetaria que valoriza a diversidade en todos os seus ámbitos, algo que sen dúbida pois enriquece as nosas vidas e a das futuras xerazóns. Sétimo, liberdade. Liberdade para utilizar o idioma propio, cumpre coñecelo. Por tanto, claro, algo que todos e todas vemos é que se non coñecemos un idioma, pois cústanos utilizalo. Do mesmo modo, se as crianzas utilizan o idioma galego desde o inicio, nunca terán que preguntarse por que non utilizan o idioma propio da terra a que pertencen. 8. Máis linguas. O galego é a ponte para a aprendizaxe de máis linguas. Efectivamente, entre outras cousas, grazas á existencia da competencia lingüística subxacente que foi formulada por Cummins. Este autor indicanos que, obviamente, dentro dun sistema lingüístico, o coñecimento dunha lingua favorece a aprendizaxe doutras. Por tanto, a partir do galego, podemos aprender moito mellor pois, outras linguas como o catalán, o italiano ou o francés. Entre outras cousas, tamén axuda ao desenvolvemento cognitivo e ao pensamento creativo. 9. Saber máis, sen renunciar ao idioma propio. Efectivamente, outro dos aspectos que podemos observar ao noso redor é que todas as crianzas que falan galego na casa son bilingües, mas non podemos dicir o contrario. As crianzas que teñen o castellano na casa moitas veces teñen moitas dificultades para se exprimiren en lingua galega. Por tanto, debemos pensar na potencialidade que ten o galego como ferramenta para adquirir competencias lingüísticas bilingües. Finalmente, temos o amor ao noso pobo, a autoestima e felicidade. Efectivamente, estarmos orgullosos da nosa lingua, a nosa cultura, pois ten importantes repercusións tamén a nivel emocional. Obviamente, un pobo que se sinte orgulloso, digamos, do seu patrimonio inmaterial, pois é un pobo con maior felicidade e autoestima colectiva. A socialización lingüística, a política lingüística familiar. Ben, ao longo da historia as ciencias van evoluindo, a ciencia sociolingüística tamén. Por tanto, vamos ver unha serie de crenzas que había no pasado e os avances que se foron dando para ultrapasar esas crenzas e, por tanto, para establecer novas teses. No pasado, unha das crenzas que había era que a transmisión lingüística acontecía de maneira vertical e unidireccional, por tanto, dos proxenitores ás crianzas nunha soa dirección. No presente sabemos que a transmisión lingüística é un proceso horizontal, por tanto, pódese dar entre adultos, mas tamén entre crianzas, e tamén é bidireccional. Por tanto, as crianzas poden afectar tamén os adultos, non só os adultos nas crianzas, de acordo? En segundo lugar, no pasado, pensábase que as crianzas eran suxeitos pasivos, unha tábula rasa lingüística que diría Aristóteles ou posteriormente Locke.
Por tanto, que a idea de que as crianzas eran isos suxeitos pasivos no proceso de aprendizaxe. A día de hoxe sabemos que non, non? Que os nenos e nenas son axentes activos no proceso de aprendizaxe das linguas. No pasado tamén había unha desconsideración da influencia dos contextos de socialización. Por exemplo, entendíase que o contexto fundamental era a familia e como moito a escola. Hoxe en día temos unha concepción ecolóxica dos procesos de construción de identidade etnolingüística. Entón veremos como hai moitos outros contextos que van ser determinantes na conduta lingüística pois, dos máis miúdos. No pasado tamén había unha certa desconsideración das primeiras etapas na muda lingüística, isto fundamentalmente no ámbito da sociolingüística galega. Estudábase sobre todo o paso do ensino primario ao ensino secundario, máis non do ensino infantil ou ensino primario. Hoxe en día tense estudado máis estes procesos e, por tanto, sabemos que a muda lingüística comeza pois, xa desde das primeiras idades, non? A socialización lingüística, o modelo de Bronfenbrenner. Bon, aquí tedes un gráfico que representa os diferentes sistemas que afectan á conduta lingüística da infancia. Neste modelo, o contexto pasa a conceberse como unha sucesión de esferas de influencias relacionadas que exercen unha acción combinada e conxunta sobre o desenvolvemento infantil. Vemos en primeiro lugar o microsistema, onde estaría a infancia, a familia, a escola e as amizades. Por tanto, que eses tres ámbitos influenciarían, non? Pois a cada unha das crianzas e a súa conduta lingüística. Depois vemos o mesosistema, onde está a familia extensa, os coñecidos da familia, os servizos comunitarios, posteriormente o exosistema, a veciñanza, a situación laboral, os medios de comunicación e finalmente o macrosistema, a política autonómica estatal, a situación económica ou os paradigmas culturais dominantes. Por tanto, vemos que, aínda que utilicemos a lingua galega como lingua inicial, realmente a conduta lingüística da crianza vai estar afectada por moitos outros aspectos que iremos vendo. Contexto sociolingüístico, máis claro, qual é o contexto sociolingüístico no que nos encontramos? Ben, pois vamos ver estes dous gráficos. En primeiro lugar, se ollarmos para os usos lingüísticos familiares, no gráfico da esquerda, veremos como existe unha queda da transmisión lingüística interxeracional, de tal modo que os avós utilizan máis o galego que os proxenitores e estes máis que os seus fillos e fillas, non? Por tanto, vemos como houve unha redución da relevancia da familia no que é a transmisión lingüística e paralelamente dase un proceso contrario con respecto ás institucións escolares, non? Porque existe cada vez unha maior importancia da escola na aprendizaxe da lingua galega. Por tanto, neste sentido, vemos que se, por unha parte, existe unha quebra da transmisión interxeracional, é unha quebra que afecta a un 6,7% máis ou menos de desgaleguización, segundo o Instituto Galego de Estatística. Tamén existen casos opostos, é dicir, accións conscientes de galeguización, por tanto, unha serie de prácticas de resistencia, pois este proceso histórico de sustitución lingüística, non? Cada vez hai máis familias que tentan transmitir activamente a lingua galega, con consciencia lingüística, non? E que procuran, pois, estrategias propias, estrategias colectivas que permitan pois que a súa transmisión lingüística non se vea interrumpida pola presión que ten o castelán como lingua hexemónica, sobre todo pois en contextos urbanos e periurbanos, non? Obviamente a porcentaxe destas familias que están, digamos, a recuperar a lingua galega, non? E a desenvolver procesos de regaleguización, pois é menor cuantitativamente, mais cualitativamente é moi importante. Por que? Porque son, digamos, iniciativas colectivas sociais
que dan un maior estatus no noso idioma e que poden servir de referente pois, para moitas outras familias daren este paso, non? Mais se na ámbito da familia constatamos esta quebra, non, dos procesos do proceso de transmisión lingüística, vemos que noutro ámbito fundamental, como é o escolar, a situación é pior. Vemos que no ensino infantil en galego nas cidades só chega ao 8%, en cuanto o uso do español é do 92%. Aínda así, lembrades que se ten falado da imposición do galego. Por tanto, hai unha inversión absoluta da realidade, non? Esta inversión tense, digamos, descrito como inversión discriminado-discriminador, non? Por tanto, os que tradicionalmente foron discriminados, neste caso os galegorfalantes, por utilizarmos a nosa lingua, pois foron retratados como discriminadores simplemente por tentar desenvolver iniciativas de normalización lingüística en ámbitos como o educativo. Por tanto, vemos que, a pesar non desta inversión da realidade que se tentou facer, a discriminación da lingua galega é palpável, non? En todos os ámbitos e tamén no ensino. Tal así que o Consello da Europa instou a Xunta da Galiza a eliminar todas as limitacións para o ensino en galego. Aínda non retirou estas limitacións para o ensino do galego o Goberno da Xunta da Galiza e, por tanto, debería cumprir a lei e facelo o antes posible. Se falamos do ensino privado, por exemplo, no ensino público, veremos que o 33% das aulas se dan en galego no ámbito dos centros públicos, nos centros mal chamados plurilingües, por tanto, reduciuse a súa presenza, non? Do 50 ao 33%. Tamén se prohibiu o galego no ámbito científico tecnolóxico e mesmo se chegou a inventar o PIN parental lingüístico para que as familias decidisen sobre os usos lingüísticos dos centros educativos e non se atendesen a criterios científicos establecidos no proxecto lingüístico de centro. Resultados da política lingüística. Claro, isto ten unha serie de resultados moi negativos, entre outros que o 30% dos mozos e mozas de menos de 20 anos non fala ou fala con dificultade galego, e que o 33% non escreve ou escreve con dificultade en galego. Isto segundo o Instituto de Estatística do Estado do 2021. Mais isto que estamos a analizar para o caso galego é algo que tamén acontece para moitas outras linguas no mundo. Cada ano existen 10 linguas menos en todo o planeta. 95% da populación fala 5% das linguas e menos de 12% das linguas son utilizadas na escola. Claro, o que se perde cando desaparece unha lingua é moito máis que un código. É a integración sociocultural das xerazóns, a cohesión, a naturalidade, a creatividade, o sentimento de identidade seguro, mesmo sen ter conciencia política, o sentimento de valía colectiva dunha comunidade ou dun pobo vese afectado. E vese afectado ao perder algo que simboliza parte do que é esa comunidade, non? Por tanto, é moi importante entender que a recuperación dunha lingua implica tamén a recuperación dun sentimento de valía colectiva e de conciencia social, cultural e política dun pobo. Claro, si este é un problema universal e vemos que o ensino público non garante o exercicio dos nosos dereitos lingüísticos, había que dar unha resposta colectiva. E iso representa o modelo semente. O modelo semente é un proxecto educativo de mantimento e inmersión lingüística que se basea no multilingüismo aditivo.
Por tanto, partindo do galego, aprendense moitas outras linguas, como veremos a continuación. É un modelo cunha longa, alargada expansión xeográfica, como se pode ver no mapa a nivel europeo, con grande prestixio internacional e recoñecimento científico que demostrou grandes resultados, como por exemplo no caso catalán, que garante a cohesión social, por tanto, a igualdade de oportunidades, non? Tamén da populación migrante que chega ao noso país e, en definitivo, un multilingüismo aditivo, por tanto, somar coñecementos e non restar, como acontece agora no ámbito do ensino público. Bon, que é o que caracteriza as escolas de ensino galego semente? En primeiro lugar, a inmersión lingüística ou mantimento da lingua galega. É un modelo multilingüe inclusivo, autocentrado, intercultural e promotor dunha visión internacional da nosa lingua, como comentei anteriormente, no ámbito da galaicofonía ou lusofonía. É tamén un proxecto de pedagogía transformadora, por tanto ten unha orientación educativa humanística, integral e crítica coas desigualdades. Neste sentido, os centros semente non son espazos isolados do contexto político ou social, antes ben fan parte dos movimentos sociais que promoven unha sociedade máis xusta, igualitaria e democrática. E, en último lugar, é tamén un proxecto comunitario e autoxerido. Somos un proxecto social, sen fins lucrativos, que se mantén grazas ao esforzo e militancia por volta de 500 socias e socios en todo o país. A política lingüística familiar. Ben, agora pasamos a falar deste ámbito que corresponde a cada unha das familias. Sí, ademais do goberno, que ten unha política lingüística, as familias tamén teñen unha política lingüística familiar. E esta está conformada por ideoloxías, crenzas sobre as linguas e os seus usos que dan lugar a unhas prácticas, ou sexa, uns comportamentos lingüísticos implícitos ou explícitos na familia. E, finalmente, unha xestón para garantir a adquisición e aprendizaxe das linguas. Fundamentalmente podemos diferenciar dúas correntes ideolóxicas que condicionan a política lingüística familiar. Por unha parte, temos unha ideoloxía gobernamental antigalega, exercida de arriba a baixo, que ten operado nas últimas décadas co nome de bilingüismo armónico e cuso obxectivo é a invisibilización e naturalización do proceso de sustituición lingüística do galego polo castelán. Isto vai dar lugar a prácticas como o uso do castelán como lingua inicial ou o uso de ambas as dúas linguas, o castelán e o galego. Este tipo de xestión é sustitutoria, é dicir, o que vai provocar é o efecto que vai dar lugar é un uso e competencia en galego menor. Como consecuencia un, digamos, bilingüismo subtractivo. As crianzas finalmente pois acaban utilizando o castelán e non son competentes en lingua galega. Por outro lado, falamos, digamos, doutra corrente ideolóxica, o plurilingüismo inclusivo, para referirmonos a un modelo baseado na equidade lingüística e, por tanto, no uso do idioma menorizado, o galego, como lingua inicial. Esta visón do plurilingüismo é coherente coa legislación internacional, como a Declaración Universal dos Dereitos Humanos ou a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos, ou mesmo coa Carta Europea de Linguas Regionais ou Minorizadas. Opera pois na sociedade galega de abaixo arriba, a través de iniciativas asociativas, sociais, municipais que promoven a plena normalización do galego. Que tipo de prácticas familiares vai dar lugar este tipo, non, digamos, de pensamento, de teoría consolidada tamén cientificamente? Pois a utilización do galego como lingua inicial. E, por tanto, isto promove unha xestión aditiva. Ademais dun maior uso e competencia en galego, tamén terá unha maior competencia en español, en lingua castellana. De acordo? Mais que factores condicionan a política lingüística familiar? Antes víamos o esquema de Bronfenbrenner e, por tanto, víamos como había diferentes factores que condicionaban a nosa política lingüística familiar. Por exemplo, podemos ser unha familia que quera manter a lingua galega, mas haberá unha serie de factores que van condicionar ese proceso, non?
Un deles, en amarelo, vai ser fundamentalmente pois o ámbito dos espazos de socialización secundaria, como é o ensino, de acordo? Ensino primario, ensino secundario. Aí teremos que ter en conta a tanto por cento de galegofalantes que haberá entre o alumnado. Tamén o tipo de centro, se un centro plurilingüe, por exemplo, a presenza do galego vai ser inferior a outro centro, vai chegar só ao 30% de aulas en galego. E tamén o tipo de proxecto lingüístico que ten ese tipo de centro educativo. Mais hai outra serie de variáveis que poden condicionar a política lingüística familiar, non? Julien Calvet ten falado no breve tratado da glotofaxia pois de como acontecen os procesos digamos de colonialismo lingüístico, non? E ten indicado a importancia da clase social nos procesos de sustitución lingüística. As clases sociais máis altas son as que primeiro, non? Pois se asimilan cultural e lingüísticamente e posteriormente digamos vai permeando o resto de clases sociais. Mas tamén vai haber unha división territorial das linguas en conflito e por tanto unha dimensión xeográfica. O contexto urbano e periurbano pois, como ben sabemos, está moito máis castellanizado, non? De tal modo que as vilas e finalmente as aldeas son as últimas en, digamos, en padeceren o proceso de sustitución lingüística. Obviamente estas barreiras non son as que existían cando Calvet escribiu o seu libro en 1981. Hoxe en día, pois os grandes meios de comunicación, non? E internet quebrou as barreiras espazo-temporais e fai con que mesmo nos espazos vilegos pois haxa xa digamos procesos non de sustitución lingüística moi semellantes aos que podemos observar no ámbito periurbano. Mas temos que saber en cualquier caso que se estamos a viver pois nun contexto urbano ou periurbano, pois obviamente vai ser moito máis difícil que a nosa política lingüística familiar de mantimento do galego teña suceso. Por outra parte, temos outros factores como os medios de comunicación, que xa adiantei anteriormente. Moi importante levarmos en conta que a construción da identidade lingüística vai ter, digamos, unha pata moi importante nos medios de comunicación, en concreto nos deseños animados. Tamén as actividades extraescolares e de lacer, as amizades, os seus pares na escola, e o xénero. O xénero tamén é unha variável porque, como ben sabedes, o modelo sociolingüístico de xénero sinala que as mulleres pois teñen maior inclinación por formas normativas, unha maior predisposición á mudanza de lingua sob o criterio de cortesía e mesmo tamén unha maior preferencia polas variedades de maior prestixio. E como expliquei anteriormente, pois o galego actualmente ten un menor poder simbólico que o castellano, o que pode levar consigo pois modelos educativos diferentes asociados ao xénero, non? Por tanto, se queremos educar en igualdade, unha educación feminista, temos que pensar que educar en galego é o primeiro paso para facelo en liberdade, non? E non condicionado a esta, digamos, desigualdade patriarcal. 3 etapas evolutivas. Vamos pasar a falar da infancia temperá, infancia media, infancia tardía e da adolescencia. En primeiro lugar, a infancia temperá. Na infancia temperá a modelaxe vai ser fundamental. A teoría da aprendizaxe social que desenvolveu Bandura o que nos di basicamente é que a aprendizaxe por observación centrase na modelaxe e consiste na construción dunha representación mental do obxecto de aprendizaxe integrando e axindo como base no modelo observado. Por tanto, obviamente, as crianzas de 0 a 3 anos mediante a súa observación van reproducir o que van facer os seus proxenitores. E aí á esquerda pois indiquei pois algúns dos seus hitos fundamentais, non? Pois por exemplo, o balbuceo no segundo mes, a silabazón no sexto, xa a comunicación cooperativa
no 10º ou 12º mes, por exemplo, sinalando obxectos, a fala telegráfica no 18º, xa aos 2 anos poden utilizar 200 palabras, van construindo patróns lingüísticos baseados en esquemas e analoxías, non? Xa vos falei da aprendizaxe por modelaxe, da importancia, portante, do factor imitativo, non? E nese sentido, en consecuencia da importancia do voso modelo, é dicir, do que vos fagades no día a día, pois temos tamén o desenvolvemento do sistema exploratorio e afiliativo a partir xa do nascimento e do sistema de apego e cautela. E poño en negrito aí o apego porque é fundamental, como comentei anteriormente, que entendamos a importancia de chegar ao galego a través dun apego seguro e, por tanto, dunha afectividade positiva que sempre acompañará a crianza ao longo da súa vida, inclusive, aínda que nalgúna etapa pois do seu percurso vital mude de lingua. Consellos. Que consellos dou? Bom, pois en primeiro lugar ter unha atitude de escuita activa e interesada. É importante ollarmos a crianza ao falar. Tamén facelo comunicar claramente, non? Sen diminutivos, linguaxe adaptada á idade, obviamente, para facermonos comprender. Non reforzar a linguaxe inmatura a través do riso, dar tempo e espazo para que podan falar a vontade, facer correccións indirectas, estas correccións indirectas verémolo posteriormente, mas basicamente basease en non estar constantemente indicando que non se di algo dunha maneira, senón que dar un feedback, unha resposta, digamos que achegue a aquela información que a crianza non foi capaz de comunicar de maneira correcta, non? Veremos posteriormente exemplos. Brincar, xogar coas crianzas todos os días, pois obviamente algo moi positivo para o desenvolvemento da competencia lingüística. Que barreiras existen para unha política lingüística familiar que tente manter o galego? Bon, en primeiro lugar, evitarmos usos diglóxicos. Non utilizar, por exemplo, o galego na casa e fora da casa o castellano, ou utilizar no médico o castellano e cos primos o galego. O galego temos que pensar que é unha lingua que vale para todos e cada un dos contextos nos quais nos encontrarmos no noso día a día. En segundo lugar, falar con corrección. Somos modelos lingüísticos e, por tanto, temos que tentar facelo, obviamente, dentro das nosas posibilidades o mellor posible. Por outra parte, a televisión vimos que influía na conduta lingüística das crianzas, mais é importante saber que de 0 aos 2 anos pois non se debe utilizar e que a partir desa idade 30 minutos por día. Sempre o adulto facendo o labor de mediación entre o conteúdo audiovisual e a crianza. Tamén temos que cuidar os usos lingüísticos da familia e das amizades. É unha bonita, digamos, posibilidade ao termos unha crianza, comunicar ás persoas que queremos, pois que tamén fagan o favor, non? Pois de comunicar en lingua galega coas nosas fillas e fillos, entre outras cousas, para garantir que estas poidan manter o idioma e para, de algún modo, crear pois un ecosistema lingüístico que permita, non? Pois, o mantimento e a reproducción do idioma. Por outra parte, construir espazos de lacer. É certo que nesta idade as crianzas teñen un tipo de xogo paralelo e, por tanto, que non van brincar tanto coas iguais, mas é importante que xa desde o inicio poidan estar en contextos de lacer onde o galego estexa presente. Por outra parte, os contos e os brinquedos. Hai moitísimos contos en lingua galega
E os brinquedos, pois, sobre todo aqueles que utilizan voces, sabemos que non hai tantos, por iso é moi importante entendermos que a lingua galega é unha lingua internacional e simplemente con baixarmos, cruzarmos a raya, non? Alén miño, pois poderemos encontrar moitísimos brinquedos que se expresan na nosa lingua. Finalmente, a escola infantil é moi importante levarmos en conta o proxecto lingüístico que ten esa escola. Si é un proxecto de mantimento e inversión en lingua galega como a semente, teremos moitas máis posibilidades de que a nosa crianza manteña a lingua. Si esa escola se encontra é unha escola pública e se encontra nunha aldea ou nunha vila, temos tamén máis posibilidades de que manteña a lingua. Mais se esa escola se encontrar, por exemplo, nunha cidade ou nun espazo periurbano, será moito máis difícil que poidan manter a lingua, basicamente porque a porcentaxe de alumnado galego falante vai ser moi pequena e ademais disto non existe actualmente no ensino público unha legislación que favoreza, non? Pois a preservación da lingua galega, non? De tal modo que os últimos estudos o que nos din, por exemplo, o mapa sociolingüístico escolar de Ames, que de cada 3 crianzas que entran falando galego en infantil, ao chegar ao secundario, só resta unha que aínda o manteña. Bon, e aquí vamos ver algún dos xogos que podemos facer coas nosas crianzas. Brincadeiras da lingua, de migallas. Recitados e cancións que acompañaron desde hai séculos as brincadeiras dos nenos e as nenas ou as relacións entre os membros maiores da familia e os máis pequenos e pequenas. Cos programas de brincadeiras da lingua queremos difundir a literatura popular infantil de Galicia para que siga sendo unha ferramenta educativa e de lecer para os galegos e galegas do século XXI. E que mellor que comezar polos ditos que acompañan as caricias das máis pequerrechas. Caricias no colo. Este olliño pimbilín, este olliño pimpilán, este nariz, narizán. Ben, pois continuamos entón despois de ver este pequeno trecho destes vídeos que podedes consultar. Como vos digo, denomínase brincadeiras da lingua, de migallas. Infancia media, de 3 aos 5 anos. Ben, en primeiro lugar veremos as súas características. Os 3 anos forman frases completas, xa son capaces de cantar, recitar, nomear, utilizan de 300 a 1000 palabras. Os 4 anos xa utilizan nocións cronolóxicas e topolóxicas, así como o tempo verbal pasado ou frases máis complexas. E os 5 anos iniciase na prelectura e preescritura, xa teñen un repertorio de por volta de 1500 palabras e son capaces de contar pequenas historias, de acordo? Ben, pois nesta infancia media de 3 a 5 anos vou vos dar unha serie de consellos, entre eles os seguintes. Primeiro, evitar as preguntas insistentes, porque pode dar lugar a inhibición. Respeitar os diversos ritmos de aprendizaxe. Cada crianza ten un ritmo diferente e por iso é interesante entender que ás veces certas demora ou certo retraso na adquisición de algunha competencia, digamos, da competencia lingüística, pois pode deberse a factores de carácter madurativo, non? Por outra parte, temos motivar, centrarse máis no que di que no como. Moi interesante utilizarmos arrolos, cantigas e cariños como os que víamos no vídeo anterior. Estamos a falar, obviamente, dunha fase egocéntrica, unha fase que se caracteriza, entre outras cosas, por que as crianzas realizan monólogos
colectivos, ás veces disociados, digamos, da temática ou do asunto que se falou previamente. Por iso é moi importante que, digamos, utilicemos todos os días diferentes momentos para comunicar, para falar e para, digamos, desenvolver pois ese proceso de descentración que permitirá que cada vez a crianza sexa máis consciente tamén das ideas das outras persoas e poida, digamos, interagir dunha maneira pois máis acompasada, digamos, os intereses das demais, non? Por outra parte, temos o acompañamento do xogo simbólico, que é un espazo fundamental para o desenvolvimento lingüístico e, obviamente, para a aprendizaxe de moitísimo léxico que temos, digamos, nos obxectos do noso redor, non? Finalmente, os comentarios metalingüísticos. Falamos da necesidade de aproximar a lingua dunha maneira emotiva, afectiva, positiva. E por iso, xa desde o comezo, podemos falar do bonito que é falar o galego, do ben que o está a facer a crianza, tamén, inclusive, do coñecimento da diversidade, non? Pois, por exemplo, o falarmos da Cataluña, pois falan en catalán, na Italia, pois, olla, falan italiano, na Galiza, pois, falamos galego, é unha maneira de entenderen, non? Pois, que en diferentes espazos, en diferentes territorios, habitan diferentes comunidades lingüísticas, diferentes povos, non? E que iso é enriquecedor. Depois vamos ás barreiras que existen, non? En primeiro lugar temos a escola. De novo, a escola pode ser unha barreira ou non, dependendo o seu proxecto lingüístico. O docente tamén, o perfil lingüístico do docente. Isto é moi importante porque ás veces falamos de porcentaxes, mas hai iso, digamos, que fai parte só dunha parte do horario educativo, mas temos que levar en conta que hai outro tipo de comunicacións que se dan de maneira informal, no día a día, que son conversas privadas, que se fan maioritariamente en castellano, pois obviamente condicionarán tamén a conduta lingüística das crianzas. Por tanto, é importante que no centro educativo haxa proxectos lingüísticos coherentes e integrais, non? Que teñan claro que a lingua galega é a lingua non só da administración, senón tamén de comunicación coas familias, co alumnado, co resto de compañeros e compañeiras. Por outra parte, temos o grupo de iguais, o perfil lingüístico. Xa estamos nunha etapa onde os iguais comezan a atinxir unha importancia moito maior que na anterior. De tal modo que podemos observar que, a pesar de que o profesorado utilice a lingua galega como lingua vehicular nas aulas, se existe unha maioría de crianzas castellano falantes, veremos como as crianzas falantes de galego mudarán de idioma en pouco tempo. Por tanto, isto implica, non? Pois o desenvolvimento, obviamente, como dicía anteriormente, dun modelo inmersivo, dun modelo baseado no mantimento lingüístico como o que actualmente ten a semente e que debería estenderse ao ámbito público. Por outra parte, temos os materiais didácticos, musicais e lúdicos. Temos que cuidalos, temos que construir ese ecosistema lingüístico que permita que o que lemos, o que escoitamos ou o que xogamos estexa en lingua galega, non? Os deseños animados. Os deseños animados se recomendan de 30 a 60 minutos. Tamén temos que cuidar os espazos de lacer, as actividades extraescolares que xa se poden introducir ás veces nesta etapa e que en moitas ocasións son desenvolvidas por empresas que non teñen un proxecto lingüístico ou que simplesmente desenvolven a súa actividade aleatoriamente, dependendo da vontade ou da actitude que teña cada un dos monitores ou monitoras. Tamén sería interesante que estes monitores e monitoras tivesen unha formación en educación lingüística que lles permitise entender o valor e a necesidade
de utilizar o galego nesas tarefas. E, en último lugar, tamén os servizos de concilia, non? Cando deixamos a nosa crianza en algún servizo de concilia, tamén sería interesante coñecermos que proxecto lingüístico existe por trás do mesmo, non? Do mesmo modo, nesta etapa podense introducir outras linguas, como por exemplo o inglés ou cualquer outra lingua. En cualquier caso, é interesante non introducir a lingua en concorrencia co galego, é dicir, o castellano. O castellano poderase introducir máis tarde, mas non actualmente, porque é a que concorre directamente e, por tanto, é a que opera nese proceso sustitutorio. Mas si se poden incorporar outras linguas, non? Como comentaba anteriormente, obviamente, iso vai dar lugar á adquisición dunha competencia plurilingüe dunha perspectiva autocentrada e inclúa. Ben, a continuación podedes ver diferentes recursos. Pipocas. Pipocas é unha plataforma creada pola Mesa pola Normalización Lingüística onde podedes acceder a moitísimos deseños animados que están en lingua galega. Por outra parte, temos os arquivos da Meiga, que tamén é unha páxina web onde podes acceder a moitísimos recursos audiovisuais no noso idioma, e tamén estamos á espera da Canle Xabarín Club, que, como ben sabedes, pois foi unha iniciativa da Mesa pola Normalización Lingüística, no cual tamén participou a Semente na recollida de asignaturas, para termos unha canle 24 horas, pois como existe no País Vasco ou como existe en Cataluña. Pois xa está na hora, non? Pois de que nos teñamos o mesmo servizo. E algo que debemos tamén ter moi en conta é que absolutamente todos os deseños animados están na nosa lingua, aínda que sexa con diferentes sotaques, con diferentes maneiras de falar. Por exemplo, Dora a Aventureira non existía, lexendada ao galego con noso sotaque, mas existía en galego do Brasil, e é por iso que moitas familias levan anos xa beneficiándose desta vantaxe, o facto, como dicía, pois de termos unha lingua internacional. Entón, aí vedes onde está Tico, en galego do Brasil. Infancia tardía, de 6 a 12 anos. Ben, nesta idade, pois, os pares fornecen un contexto para aprender habilidades socioemocionais máis sofisticadas. A aprendizaxe da reciprocidade é máis difícil de lograr na familia, onde as relacións son máis asimétricas. Polo contrario, as relacións entre iguais, por seren simétricas, ofrecen o contexto ideal para aprender a cooperar, a negociar, a trocar, a resolver conflitos de forma creativa e constructiva, de construir principios morais máis próximos pois á autonomía, non? Durante estes anos aumenta significativamente o tempo de interazón cos seus pares, en cuanto á supervisión dos adultos, pois diminúe, non? As crianzas aumentan o abano de lugares e formas de se comunicar, participan en máis actividades extraescolares, equipas deportivas, acampamentos, e tamén se van introducindo pois as tecnoloxías, tablets, ás veces telemóveis. Entón, é moi importante levar en conta tamén como se organizan, non? Como se organizan socialmente, non? Porque van ir xunto cos seus iguais construindo sinais de identidade propias, non? Pois en termos de comportamentos, actitudes, valores, normas, e baseados en termos, obviamente, de amizade, non? Isto vai crear un forte sentimento de pertenza e de consciencia da mesma. Mais con este sentimento de pertenza van a aparecer tamén outros aspectos, como por exemplo a necesidade de integración social ou a popularidade, non? En todos os grupos sociais existe unha hierarquía de popularidade dentro deles. A popularidade reférese pois ao status percibido que o grupo concede a un membro do grupo, no que inciden pois múltiples factores, non? Pois o suceso académico, desportivo, social, non?
Se atendermos a dimensión lingüística, podemos comprender que o uso dunha lingua minorizada como o galego, con menor poder simbólico e estatus social, pode constituir unha dificultade para atinxir ese recoñecemento do grupo de iguais en contextos onde o castellano é a lingua hexemónica, a lingua de socialización por excelencia. Como consecuencia deste feito, pódese provocar a acomodazón da crianza galegofalante á conduta lingüística maioritaria, que en entornos urbanos e periurbanos, como dicía, e cada vez máis en vilegos, pois é a lingua castellana. Obviamente tamén pode acontecer o contrario, non? Pois nun espazo, digamos, como a semente, onde existe un proxecto lingüístico autocentrado, pois unha crianza que non sabe a lingua galega, máis que entrar no centro educativo percebe unha coherencia lingüística en relación a un código, pois obviamente vai mudar para ese código, non? Temos casos pois de crianzas que veñen do País Vasco, de outros lugares do Estado, que comezan a falar galego en poucas semanas. E fano efectivamente porque existe un modelo lingüístico inclusivo e inmersivo na lingua propia. Ben, como vedes, estas son as características, digamos, a nivel social, mas tamén hai outros aspectos como é a consolidación fonolóxica, teñen unha sintaxe máis complexa, desenvolvese, pois, digamos, o campo semántico pragmático, é unha etapa fundamental para a aprendizaxe da lectura e a escritura. Que consellos daría para esta etapa? Bom, en primeiro lugar, traballar a consciencia lingüística. É moi importante que os nenos e nenas desta idade coñezan a situación de desigualdade na que coexisten galego e castellano, non? Por outra parte, o valor da diversidade, igual que falamos do valor da diversidade afectivo-sexual, da diversidade étnica, pois tamén a diversidade cultural e lingüística é un referente a incorporar, un referente ético. Explicar o contexto sociolingüístico, isto está moi vinculado ao desenvolvemento da consciencia, o empoderamento lingüístico. O empoderamento lingüístico remete á idea de entendermos a nosa realidade e dotármonos de ferramentas para podermos, digamos, desenvolvernos nese contexto, non? Como víamos neste contexto de diglosia, non? E, por tanto, de desigualdade. É importante entender que o empoderamento lingüístico dase fundamentalmente a través de iniciativas sociais, iniciativas colectivas, pois vemos que a nivel familiar pouco podemos facer, xa que a crianza ten que socializarse en moitísimos outros espazos. Por outra parte, é moi interesante acompañar a lectoescritura, implicarse na transformación da escola pública e tamén da semente, criar redes de lacer, como por exemplo Porque me peta, e tamén contribuir á criazón, ao desenvolvemento de actividades extraescolares e acampamentos en lingua galega. Que barreiras existen? Bom, algunhas que xa fomos vendo. O contexto, cuanto máis urbano, cuanto máis dinámico, social e económicamente, máis castelanizado. Ou, por outra parte, o tipo da escola, vimos que os centros plurilingües a presenza do galego inferior, o proxecto lingüístico, o perfil lingüístico do docente, o grupo de iguais. Neste caso vimos como as influencias dos iguais nesta etapa, non? Nesta etapa que tamén chamamos etapa de operacións concretas, según Piaget, pois vemos que é maior que na etapa anterior. E, por tanto, dependendo desa porcentaxe, pode, digamos, a maior porcentaxe de alumnado castelán falante vai afectar máis, evidentemente, a mudanza lingüística das crianzas que chegan falando galego. Por outra parte, temos os materiais, non? Os libros, os xogos, actividades extraescolares, servicios de concilia, a televisión aquí neste ano, neste, digamos, etapa, mellor dito, pois recomendase dunha hora a 1 hora e 30 minutos máximo. E depois veremos que é fundamental desenvolver unha negociación lingüística asertiva. Falamos de negociación lingüística para referírmonos a aqueles momentos en que a crianza pois chega a casa
utilizando outra lingua, costumeiramente a lingua castellana. Entón, como reaximos neses momentos? Bom, fundamentalmente temos que facelo con asertividade, acompañando emocionalmente a crianza e tentando facelo de maneira intelixente. Vamos ver un vídeo posteriormente, indicareivos algunhas dicas para o facerdes. Aquí está, a negociación lingüística asertiva. En primeiro lugar, aceitar as respostas en castelán sen correxir directamente, mas traducindo para o galego. Por exemplo, sabes quen vive aí? Los muñecos, os bonecos, sí, queres velos? Segundo, procurar que a crianza repita en galego expresións que produciu en castelán. Que dixeste? E iso xa sabes dicelo en galego? Repetir a pregunta. 3. Facer comentarios metalingüísticos sobre a lingua na casa. Na casa gostamos moito do galego. Estás aprendendo xenial a falar galego. 4. Sen feedback. En ocasións se aceitar respostas sen valorización. 5. A orella. Podemos tornar consciente a crianza da lingua que está a falar tocando a orella e sorrindo. 6. Valorizar avanzos e atribuir o papel de docente de linguas ás propias crianzas. En cualquier caso, non se recomenda dicer expresións como non te entendo ou non te comprendo, porque si realmente comprendemos, outras frases como non sería así, porque na verdade sí que se di así, dice así noutra lingua, e tampouco ignorar a crianza, de acordo? Iso serían condutas erradas na educación lingüística. Ben, tamén é moi importante brincar en galego, e para iso na semente desenvolvemos estes recursos para que aprendermos, a brincarmos en galego. Sempre chove para arriba, aquí no mundo revés. Se fai frío non me visto, poño as luvas nos pés. A catedral na Coruña, en Ourense o Ben, e pasamos entón á adolescencia, de 12 a 18 anos. Nesta etapa, a construción da identidade constitúe a conquista máis importante no desenvolvemento da personalidade na adolescencia. E é unha etapa determinante para que a persoa adolescente se torne nun adulto feliz. Pode ser definida como a concepción estruturada de sí, que inclúe crenzas, valores e compromisos estáveis consigo propio e cos outros, non? Por outro lado, alcanzar a identidade implica para o adolescente a exploración do medio e a posterior adquisición dun sólido compromiso cos valores e obxectivos que el mesmo escollerá. Neste sentido, un dos aspectos fundamentais desta etapa, na construción da súa identidade, é comezar a considerar as expectativas culturais e a existencia de patróns de comportamento. Durante a adolescencia inicial e intermedia, sobre todo, as persoas son vulnerables a estes padróns ou normas sociais de comportamento e son altamente influenciadas por estereotipos culturais sobre as habilidades e características de diferentes grupos sociais, o que pode condicionar a súa identidade como estudantes nesta fase. Así, a desexibilidade social aumenta na adolescencia. Esta consiste en atribuirse cualidades positivas e rexeitar as negativas co obxectivo de obter o recoñecimento dos pares. Así, adolescentes poden chegar a dar unha imaxe tendenciosa, procurar exhibir e enaltecer as mellores cualidades e finxir non posuir aquelas que son socialmente sancionadas. Claro, a aceitación do grupo pasará a ser a principal preocupación do adolescente. Isto non sería un grande problema se o novo grupo de referencia compartillase os valores comuns ao individuo e se a necesidade de aceitación do xoven fose moderada. No entanto, pode acontecer ás veces que as cualidades eloxiadas polo grupo de pares entren en conflito coa personalidade e os valores do propio xoven.
Entón, el terá que escoller entre mudar quen é para se encaixar ou se manter fiel aos seus principios, correndo o risco de ser rexeitado. Non é unha decisión fácil, nunha fase tan delicada como a adolescencia. En contextos moi castellanizados é frecuente a existencia de adolescentes en situación de singularidade lingüística, que adotan estrategias de encobrimento ou muda lingüística para se acomodaren á norma social maioritaria. E de igual modo para evitaren agresóns lingüísticas, agresións que foron rexistradas, por exemplo, por Miguel Rodríguez Carnota no seu libro Lingua, Poder e Adolescencia. Por tanto, frente esta presión e desigualdade que están a sofrir os adolescentes galegofalantes, é preciso traballarmos autonomía, autoestima, autoconfianza desde a infancia e tentarmos compactar a nosa comunidade lingüística. Esta base sólida permitirá ao adolescente lidar coa presión dos colegas depois de maneira moito máis fácil. Así, nesta etapa tamén, obviamente, está caracterizada por un maior desenvolvemento físico, desenvolvemento dos aparellos, o pensamento hipotético deductivo e costumeiramente falase dun estilo emocional máis reactivo debido a que o sistema de controlo prefrontal está en proceso de, digamos, de maduración, non? Vai ser fundamental tamén na construción da identidade etnolingüística, como vimos, non? Porque é unha fase, non, na que se construe a autonomía moral dunha maneira máis plena e, por tanto, onde moitos adolescentes, por exemplo, que tiveron o castelán como lingua inicial, mudan para o galego a través dun proceso tamén de concienciación cívica. Que consellos daría para esta etapa? Bom, como comentei anteriormente, traballar a autonomía, a estima, a confianza, construir espazos seguros. Os espazos seguros son aqueles onde as comunidades lingüísticas menorizadas poden comunicarse sen se sentiren agredidas ou incomodadas, que vimos que é algo que acontece con frecuencia, tal e como se pode ver nas diferentes investigacións cualitativas que se están a realizar, como por exemplo esta de Miguel Rodríguez Carnota. Os espazos seguros nun centro educativo pode ser a equipa de normalización e dinamización lingüística, poden ser as asambleas de estudantes, poden ser os clubes da lingua, obviamente son todos aqueles que construirmos colectivamente, non? A partir, obviamente, dunha perspectiva, digamos, galeguizadora. Por outra parte, temos a necesidade de traballar o empoderamento lingüístico, de compactar a comunidade lingüística, o traballar referentes galegas, non? Por exemplo, no ámbito artístico, no ámbito musical, no ámbito literario, no ámbito desportivo, o acompañamento emocional. É importante que saiban que a súa familia, caso teñan problemas co tema da lingua, vai ser receptiva, vai comprender situacións como, por exemplo, de abandono da lingua nalgúnas circunstancias como ferramenta de acomodación o medio social no que se encontran. É importante que a presión que xa están a sofrer, digamos, noutros espazos sociais non a sufran tamén na súa propia casa e, por tanto, que haxa un acompañamento desde o respeito e o respeito, digamos, as necesidades que nese momento ten o adolescente, non? Que barreiras existen? Bom, falamos antes do contexto, tipo de escola, o proxecto lingüístico, o docente, grupo de iguais. Aquí, moi importante as agresóns lingüísticas, temos que estar moi pendentes porque nesta etapa existe un maior nivel, non, de agresóns lingüísticas e algunhas delas poden mesmo chegar a dar lugar a procesos de asedio escolar ou acoso escolar, non? Entón, por iso é moi importante termos esa relación de escoita activa coas nosas fillas e fillos para comprendelas nas súas circunstancias. Por outra parte, temos as actividades extraescolares, criar, non? Ou establecer, organizar actividades extraescolares en lingua galega, traballar sobre todo no tecido asociativo, nas asociacións en defensa da lingua, nos centros sociais. Temos tamén o controlo parental do ámbito das TICs, non? Tamén é algo importante, e a negociación lingüística asertiva, como era tamén na etapa anterior.
e aquí introduzo as referentes musicais en galego. Temos moitísimas referentes musicais galegas, como non. Agora, por exemplo, temos as fillas da Casandra que están a soar por todas partes, mas temos tamén, ás veces, as crianzas chegan a casa con novos referentes musicais, e a maior parte deses referentes musicais chegan en castellano, de acordo? Porque obviamente é a lingua teito, non? No noso país. De tal modo que é moi interesante que aproveitemos todos os recursos que nos dá, que nos ofrece a lusofonía. E así temos, por exemplo, pois a Rosalía, que tamén canta en galego. Ei, amor, não me ligue que eu vou estar ocupada, esquecendo seus erros. Já decidi, vou sair esta noite. Ben, e xa acabando, pasamos ás iniciativas sociais. Hai iniciativas do ámbito do lacer moi interesante, como o programa Apego, no cual pois, están adscritos moitos concellos para facilitar, digamos, a educación en galego na primeira etapa. Temos as babás, un servizo da semente de cuidadoras en lingua galega, o servizo aberto ao galego da Mesa pola Normalización Lingüística, onde se poden consultar que, digamos, servizos de lacer existen no noso idioma, ou a rede Porque me peta, por exemplo, que é unha rede de familias que, sobre todo, existen nas cidades galegas, de acordo, para favorecer a socialización en galego. Despois temos a escola pública. Na escola pública é moi importante que as familias teñan un papel activo, pois hai que lembrar que o profesorado, os pais, as mais e o alumnado teñen o dereito de intervir no control e xestión dos centros sostidos pola administración pública, non? Entón, é importante estarmos nas AMPAs, facermos parte do Consello Escolar, termos contacto tamén cos movimentos de renovación pedagóxica como Nova Escola Galega, como a SPG, termos contacto coas equipos de normalización e dinamización da lingua galega, porque o noso compromiso e a nosa implicación vai facer que a escola pública tamén sexa mellor. Aínda que o cadro legislativo actual sexa moi negativo, nós podemos sempre dar pasos en positivo, mesmo nesas circunstancias. Depois temos, obviamente, a necesidade de divulgarmos e de espallarmos o modelo semente por todo o país e fundamentalmente naqueles contextos pois máis castellanizados, como decía anteriormente, nos espazos urbanos e periurbanos. Por outra parte, construir espazos seguros, temos as casas da mocidade, a propia comunidade virtual galega, moi importante, os centros sociais, as asambleas de estudantes, iniciativas educativas como Ponte nas Ondas, para a difusión do patrimonio inmaterial galego-portugués, non? De gran trascendencia e recentemente premiada pola UNESCO, a Asociación Antonio Gandoi, a antiga preescolar na casa, que foi tan importante no proceso, digamos, como iniciativa socioeducativa no rural galego na primeira infancia, a Reggae Festa, non? Para traballar de maneira lúdica, non? Pois o noso patrimonio inmaterial, o son da nosa música, para divulgar a música en galego, entre moitas outras, non? Depois temos defender os dereitos lingüísticos. Claro, defender os dereitos lingüísticos a través de entidades como a Mesa, a Liña do Galego, a través dos concellos, non? Facendo valer os nosos dereitos, ou no ámbito laboral a través do sindicalismo soberanista. E agora vamos ver a historia da actriz María Vázquez. Ola, chamome María Vázquez, son actriz e quería falarvos da miña relación coa lingua. Eu son filla dunha nai e dun pai galego falantes que, como tantas persoas, decidiron criar as súas 3 fillas en castelán porque pensaban que era o mellor para nós. Pese a esa circunstancia, a miña relación co galego mantívose grazas á miña familia materna, sobre todo a miña avoa Plácida, que foi a miña mestra, e tamén foi un referente a que me inculcou o amor pola lingua, polas tradicións,
pola terra, polas raíces, así que considero que tive moita sorte, estou moi agradecida, como dicía ela, de todo o corazón. Despois marchei a vivir a Madrid, viven en Madrid moitos anos, pero tratei de manter o meu vínculo co idioma a través da miña familia, veciñanza e amizades de Carballedo, no profesional, porque sempre tive moi claro, era unha prioridade para min traballar en Galicia e en galego, e tamén tiven a sorte de conseguilo e de mantelo. Despois morreu a miña avoa, poucos anos despois quedei embarazada e ali empezou a miña relación consciente coa lingua, porque dinme conta que se eu non criaba as miñas crianzas en galego, pois co galego posiblemente na miña familia desaparecería, e iso dábame moitísima pena. Iso unido a que sentín que tiña unha débeda coa miña avoa, pero tamén coa miña nai, porque co embarazo espertanse moitas cousas, eu vinculeime moito a miña nai, empaticei moito coa súa dor e dinme conta que tivo que ser moi duro e moi triste, rexeitar a súa lingua materna e a súa identidade por pensar que era o mellor para as súas fillas. Así que iso deume máis forzas para criar o meu fillo e a miña filla en galego, coa miña parella, que non é galega de nacemento, pero si de corazón, decidimos voltar, ser retornados a Galicia, e criar o noso fillo e a nosa filla aquí en galego. Así que nada, esa é a miña experiencia, estou contentísima, agradecidísima, así que animarvos e tamén agradecer o proxecto Apego, porque creo que é imprescindible e necesario para axudar a moitas familias como a miña. Así que moitas grazas, moito ánimo e aquí estamos para o que queirades. Unha aperta e un bico moi forte. Viva o galego! E acabamos coas conclusións. En último lugar, comentar que se ten rexistrado un descenso sostido na presenza do galego nas novas xerazóns, nomeadamente nos espazos urbanos e periurbanos. Por tanto, como consecuencia, cumpre compactarmos a nosa comunidade lingüística a través de todo tipo de iniciativas. A presión contextual fai con que a converxencia cara ao castelán sexa a alternativa de acomodación ao medio máis frecuente para as mozas e mozos galegofalantes. Esta presión aumenta nos contextos menos estruturados, por exemplo, a educación non formal e informal, e non se dá o contrario. Os esforzos de transmisión do galego na familia batense con dificultades no momento en que as crianzas comezan a se integraren nos contextos de socialización secundaria. Cuanto antes acontecer a muda, máis difícil é construir o hábito de utilizar o galego con normalidade. Na socialización secundaria existen estresores que operan na mudanza lingüística, podendo producirse episodios de discriminación lingüística dos pares. Por iso, temos que estar moi atentas e acompañar emocionalmente as nosas fillas e fillos nestas situacións de discriminación e desigualdade. A construción de espazos seguros é fundamental para garantir o mantimento da lingua nas crianzas e mozas e mozos, quer no ámbito educativo formal como no non formal e informal. E, finalmente, a iniciativa popular é fulcral nos procesos de revitalización das linguas minorizadas. Cumpre construir soberanía lingüística mediante articulación de contrapoderes sociais e municipais de abaixo a arriba. Temos a semente traballar na muda, na transformación da escola pública, os centros sociais e as liñas de normalización lingüística integrais. Obrigado pola vosa atención e 1000 primaveras máis para a nosa lingua.